Pois moito ollo porque tras a escaseza do coco pode que estemos ante a posible escaseza dos pistachos. Ollo porque todo é culpa deste chocolate, dende logo suculento chocolate que, como vedes, no medio ten aí un recheo de crema de pistacho. É o xa famosísimo chocolate de Dubai. Un chocolate moi exclusivo, un chocolate que algunhas tabletas ata din que trae algo de ouro, de pepitas de ouro comestibles, moito ollo e dende logo é unha nova moda que copa titulares de todo tipo. Este chocolate, a verdade é que non é para todos os petos, é un chocolate bastante caro, agora falaremos dos seus prezos, pero claro, o empregarse pistacho, a ver, esta moda que todo o mundo quere probar o chocolate de Dubai, atentos porque en tan só un ano o medio kilo de pistachos pasou de custar 7 euros a custar agora 10 euros e subindo. Claro que canta máis demanda haxa de pistachos, Emilio, máis caro vai estar o pistacho. Claro. E ti máis eu non tuvemos ainda a sorte de probar este exclusivo chocolate de Dubai, creo que chegou o momento. É que tremas, é todo, ahora que eu digo, chegou o momento, digo así. Chegou o momento, sí. Pero sabes que foi difícil, porque diso de caro, dis que está provocando esa escaseza de pistacho, pero que María, nosa compañera de produción, hoxe suou para atopalo, recorreu, mira, creo que me dixo seis establecementos e atopou non dous, pero aquí está ese cotizado, cobizado chocolate de Dubai e quen di aquí, señoras e señores, di aquí 100 gramos, 10 euros. Meu Deus. 100 gramos, 10 euros. Así pero que, eso non dá nin para meter debaixo dun dente. Pois mira, eso vai ser 1,5 euros. Probámoslo en directo. Hai que probar. Mirade, o chocolate de Dubai, como dicimos, tan cobizado que está a provocar esa escaseza de pistacho. A ver, dalle aí, partes por aí. aparte. Mirade. Ben recheo, Mirade que, cara. máis para que vexades que era certo que non o catáramos. Fixadevos como se desfai. Mirade, dame hasta mágoa, pero mirade o interior. Ti mira. Cal queres, tío grande? Toma, Veña, para ti aí. todo iso. Ten un recheo dunha cremiña. Sí. A ver. O recende moi ben. E o sabor, unha textura suave. É certo que é moi doce. É doce, Para min, mira que o lambón é demais, E isto, tanta dozura, como se compensa? Pero, oiche, con 10 euros que hai que pagar por 100 E pa céntimos, ti por 100 gramos. vale os 10 euros. A ver, fea. Por agora van dous. Agora debe estar nos 4 euros. A mí os 10 euros non nos vale, oiche. No. E xa se pensamos nesas consecuencias colaterais das que falábamos, como esa escaseza de pistacho, E a mí a pistacho moito tampouco me sabe máis como a galletica que ten por dentro, non sei, non chos pajo, oiche. Como se... Non non acabar vale, con pero Viso, come, que cho quere catar. Viño Hola, cargado, Viso. Estades todos perdidos, A ver, Non me digas. Toma. Home, Viso, eu pensaba que viña xa a botarnos a bronca polo azúcar, pero eu creo que deberías de probar tamén o chocolate de Dubai. Veño chamar a atención polo precio. Home, verdad? Porque eso Queres nutritivamente... Queres probar? Bueno, entón cambio de opinión. E logo falas así con unha opinión máis contundente. Oye, sabes que 10 euros pero hai algún que leva ouro comestible, de 24 quilates. Sabes canto vale eso? 250 euros. Meu Deus! Tamén por unha Un cuestión chocolatiño. simbólica. E unha cousa, é chocolate con leite, non é chocolate negro. É dicir, que propiedades poucas. Sábeche. Oi, malo non está. Mira, ves que algo sabía que ia dicir, estaba cambiando a cara. Pero, a ver, pagar ese precio, estás pegando a padal, Esto é unha faena, Lembremos eso, 100 gramos, 10 euros. Para ti vale o seguro que o estás a catar por primeira vez. No, e este de pistacho, pero lin, que hai algún que leva leite de camello. De camello? E algún rosas. Porque nesa ostentación que teñen os de Dubai, o que se busca con este chocolate simplemente é esa ostentación. E entón, véndeno en lugares exclusivos, como hotéis de 5 estrelas, pero simplemente para facer algo diferente, pero non é un chocolate que teña ningunha propiedade. E máis, a veces van en envoltorios, que o envoltorio, máis que un envoltorio, parece pois unha caixa de colares, de agasallos, vai con diamantes, vai con cristais, pero o chocolate... Non o vale, o chocolate non o vale, xa vos digo. Mira o que facemos de onde así. saiu o chocolate? É curioso tamén, dun antollo dunha embarazada. Unha embarazada tiña un antoxo e dixo eu quero un chocolate con pistachos que me gustan as dúas cousas. E aí naceu o chocolate de Dubai. En esta estamos todos pagando un dineral por comer o chocolate. Deixa aquí, Viso. Porque claro, non viñeches ti falar hoxe de chocolate, ben o sabemos. No, o sea, eu traio chocolate verdad. Chocolate negro. Pero como dicíamos a semana pasada, eu quería falar, porque sempre falamos das caducidades, de preservar as cousas, do refrigerador e tal, e hai cousas que non caducan, ou que poden durar moitísimos anos se as conservamos ben.
Claro, aí está a cousa, conservalas ben. Claro, porque teñen propiedades antimicrobianas naturais. Por exemplo,